Desfrutar da cea de noiteboa en familia e na casa, iso sí, sen ter que pisar a cociña, unha opción que ano tras ano gaña adeptos. Antiguamente quen cociñaba? As nais, pero cada vez pois as nais poden cociñar menos, entonces pois a xente prefiere encargar. Neste negocio de comida preparada da Coruña teñen 150 pedidos para noiteboa e Nadal. A oferta é ampla. En entrantes, sempre o salpicón de cocochas de rape e colas de langostinos. Este ano tamén a ensaladilla de bogavante e colas de langostinos. David, responsable de 4 tendas gourmet, calcula que van polas 500 encargas para este Nadal. Os entrantes, que é o noso rango, o noso mundo, que é o tema dos embutidos, os queixos, o xamón de bellota cortado a cuchillo. Peixes, carnes e sobremesas completan a oferta destes menús para levar, que mesmo semillan unha opción interesante para quen ten por costume cociñar na casa. En la familia hay gente que también encarga. Sí. Y te soluciona el tema si tienes 20 personas en casa. Teño comido e teño collido algunhas cousas e, a ver, teñen moi boa calidad, precio. Comidas de Nadal que se adaptan aos novos tempos sen perder o espírito destas festas.